Buenas tardes, gente. Aquí estamos en este noveno episodio de Mesa Ciencia contada en galego, con que estamos casi a fechar esta Semana de Ciencia 2020, fechando casi, casi, faltanos un episodio para esta segunda semana de Mesa Ciencia contada en galego de este mes de noviembre, desde esta pequeña xaneliña, en esta cuenta de Instagram, a través de esta ferramenta de YouTube, aportamos nuestro graniño de arena a esa grande labor de promoción, difusión, divulgación da ciencia do cotiá, do día a día, xunto coa ciencia que se fai en laboratorios, en institucións, a ciencia que se aprende nos centros de ensino ou a ciencia que podemos atopar en calquera formato que está a promover, difundir e divulgar, por un lado, no territorio galego durante todo este mes de novembro, a que se conta, a que se escreva, a que se lee, a que se divulga por parte das bibliotecas públicas galegas as escolares, e no caso de outros organismos, institucións, organizacións, asociacións ou plataformas durante esta semana do 9 ao 15 de novembro a través de diferentes actividades, propostas ou programas que se están axeitando ou que cumpren con as circunstancias actuais da pandemia. Moitas delas non poderán ser presenciais e terán que ser online ou a través de outras de outros xeitos para promover e difundir pues, este coñecemento científico en diferentes ámbitos e áreas do coñecemento para chegar ao maior número de posible de xente e a sociedade, non? Por iso é tan importante facer este pequeno graniño de area por parte de xente que, de xeito amador, pues, intentamos tamén transmitir o coñecemento que achamos que a xente debe coñecer. Ben, pois, se non o coñecedes, dende xa case dúas semanas levamos de luns a vendres trasladando a esta ferramenta audiovisual do IGTV os fíos cos chíos que resumen as entradas ou os artigos máis vistas, máis lidas, máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de visitas, de lectores ou comentarios que recibín desde 2013, cando comecei a escribir o meu blog en castelán Una bióloga en la cocina. E hoxe, no número 9, esta entrada que case fecha o top 10, o número 10 de entradas máis vistas, máis lidas, artigos máis vistos, máis lidos, con maior impacto, maior número de visitas, lectores e ou comentarios, pois o protagonista é esa sobremesa, o protagonista é esa sobremesa biotecnolóxica que tanta xente gosta dela, que tanta xente adora, que non é outro máis que o iogurte, que coñecemos que apareceu de xeito azaroso, non se coñece en que data, non podemos definir a data na que apareceu o primeiro iogurte, pero que se supuxo o primeiro xeito, a primeira maneira de conservar os alimentos, neste caso o leite, por un período de tempo máis longo do que se estaba a levar a cabo, e supuxo tamén así o comezo dunha nova vida dos alimentos a través dese desenvolvemento de técnicas de conservación de alimentos máis traballadas e máis estudadas, non? O iogurte é un produto lácteo que se orixina como sobremesa biotecnolóxica que é a través da fermentación láctica que leva a cabo fundamentalmente dúas bacterias, a Lactobacillus bulgaricus e Streptococcus thermophilus, que son quenes de descompoñer o principal azucre, o que está máis presente, maior concentración no leite, que é a lactosa, nas súas dúas moléculas principais ou componentes fundamentais, que son a glicosa e máis a galactosa. Se nos imos á norma de calidade, o Real Decreto 271/2014, que define o que é un iogurte, dende o punto de vista comercial, as características físico-químicas que debe reunir, ou outras características e outras cuestións a nivel do seu envasado, o seu etiquetaxe e demais, cuestións relacionadas con a súa elaboración e fabricación, observaremos que para que se considerado un iogurte ten que
ser un producto lácteo, derivado de esa fermentación láctea do leite, na que os streptococcus termófilos ou lactobacilos bulgáricos se atopen nunha cantidade mínima de 10 millóns de colonias ou UFCs, unidades formadoras de colonias. E dicirvos que en ambos os dous casos, tanto nos lactobacilos bulgáricos como nos streptococcus termófilos, ambas as dúas son bacterias homofermentativas. Que quer dicir isto? Que cando fermentan, cando descompoñen, só descompoñen ou fermentan un azúcar, que neste caso é a lactosa. Ainda que tamén estean presentes outras bacterias que son heterofermentativas, é dicir, que poden descompoñer ou fermentar non só un azúcar, senón outros, como por exemplo a glicosa ou a galactosa, que é o caso das bacterias do xénero Leuconosto. E isto é importante porque o iogurte, como sobremesa, é unha das sobremesas ou dos produtos lácteos máis recomendados para as persoas con intolerancia á lactosa, porque case toda a lactosa presente no leite foi degradada ou descomposta a glicosa e a galactosa durante a fermentación láctea. Ainda que áxase que o mellor alimento para as persoas intolerantes á lactosa dentro dos produtos lácteos sería o queixo. Tedes que ter moito ollo, non pode ensinarvos unha etiquetaxe dun iogurte porque non dispoño agora del, de que non poña que contén leite en pó, porque entón debería ter para persoas intolerantes á lactosa tamén a lista de ingredientes a lactasa, que encima que temos nós no noso aparato digestivo encargada de degradar esa lactosa en glicosa e galactosa, que esas persoas intolerantes teñen en déficit, non teñen suficiente cantidade, pero teñen esa serie de síntomas e de signos característicos que se está presente no iogurte, poden comelo porque o iogurte xa ten degradada esa lactosa e na que se engada ese leite en pó. Importante que teñades sempre ollo no etiquetaxe, sobre todo esas persoas con patologías relacionadas coa alimentación ou coa dieta. Dentro desas bacterias que definen o que é un iogurte, se lactobacilos bulgáricos, decirvos que é moi eficiente na fermentación desa lactosa, e o sobrenome desa especie ou de bulgáricos ven do lugar onde naceu, onde morou ou un dos microbiólogos que máis estudou o iogurte, que foi Stemman Grigorov. E logo está os streptococcus termófilos, que o de termófilos ven porque resistente a altas temperaturas, de aí que se xa moi importante no proceso de elaboración tanto do iogurte, tanto a nivel industrial como a nivel caseiro. Aí te desde detrás podes ollar unha iogurteira na que se pode facer iogurte caseiro. Tedes un vídeo na miña conta no YouTube de Cociñando Conciencia, onde ensino vos como facer o vosso propio iogurte caseiro, moi sinxelo, moi facilinho de facer, moi doado. Teredes iogurte para unha boa semana. Con respecto a lactobacilos bulgáricos, sí que non é tan eficiente na fermentación da lactosa, pero sí que é responsable de aportarlle ao iogurte ese sabor un poquinho máis acedo característico des iogurtes naturales. E entendede que o termo natural aquí refírese a iogurtes onde só atoparemos a lista de ingredientes o leite máis os fermentos lácteos, que serían neste caso lactobacilos bulgáricos e os streptococcus termófilos, nesas cantidades fixadas pola norma de calidade. Despois, seguro que estaredes a preguntar que o iogurte é un produto lácteo que pasteurízase, ao igual que o resto do leite e dos produtos lácteos, para evitar a colonización de bacterias, e que ten, en algúns casos, unha data de caducidade, en outros, unha data de consumo preferente, porque houve un cambio na legislación hai uns anos para que non se puxera data de caducidade, e puxerase en etiquetaxe data de consumo preferente. Poderedes atopar ambos os dous, pero que si sabemos que require dunha conservación, dun almacenamento, nunha refrigeración correcta na xeladeira a unhas temperaturas de 0 a 4 graus
Celsius como moito nun tempo que non sobrepase os 25 aos 38 días dende o momento que se fabricou. De aí que atopedes o de data de caducidade ou data de consumo preferente. E a partir desas datas, o que poderedes observar no caso de que o iogurte comece a estar en mal estado ou este ruín, é que se observa unha sinérese, que consiste en que a masa dese iogurte vai comezando a separarse, a deixar de ser tan compacta, aparece unha maior cantidade de auga e, por suposto, cambian as cores, cambian as texturas e pode aparecer tamén colonizacións de mofos ou outros fungos que poden sobrevivir no iogurte. É dicirvos que o iogurte, hai certos estudios que din que ten moi bons efectos probióticos para o microbioma do noso aparato digestivo, do noso intestino grosso, que ten tamén efectos para manter os niveis de colesterol en sangue controlados, en uns niveis axeitados. Tamén sirve para manter a raya a nosa placa dental, é dicir, esa problema que dá logo lugar a periodontite. E tamén unha das persoas que tamén estudou máis o iogurte, que foi Ilya Mekinov, que foi premio Nobel de Medicina e Fisioloxía en 1908, dixo que o iogurte tamén tiña efectos para mellorar o envellecemento, mellorar a esperanza e calidade de vida das persoas. Así que xa sabedes, coller unha iogurteira, preparade o iogurte caseiro, se non comprade o industrial, sempre natural, nunca o azucarado, nen o que presente azúcares ou outros ingredientes. Vémonos no seguinte vídeo. Graciñas por chegar ata aquí. Deica logo a todos.